Se ten alguén contra min que mo dixan, que me denuncien, que me metan na cárcel, que me arruinen, que fajan o que queiran, pero que non as paguen con un animal, coño. Varios días despois do acontecido, este veciño de Ribeira aínda non se explica hoxe as razóns que puideron levar a algúns a cometer este tipo de crueldade contra os seus animais. 3 dos seus 9 cans que posúen unha finca do lugar de Basoñas, na parroquia sonense de San Pedro de Muro, apareceron con varias coiteladas no seu corpo. Salo para abrir as galiñas e vexo unha perra co estómago aberto, con corte duns 10 centímetros ou así. Despois, outro perro con outro no cuello cunha infección descomunal. E á tarde, porque claro que eu en total teño 9 perros, sí que os teño ao meu lado e tal, pero non me vou estar fijando se están despeinados, se están tal. E despois á tarde, outro deles acércase e me tiña un tajazo no cuello, no final do fusiño, e outro encima da pata esquerda, a altura do corazón, ese era moi serio. A día de hoxe, despois do seu tratamento nunha clínica veterinaria, os animais evolucionan favorablemente. Túvenos que levar a Boiro, á clínica veterinaria Ramiro Tubío, coséramos, están antibióticos durante uns 10 días, ahora, bueno, parece que van indo bastante mellor, pero a cousa é bastante seria. Segundo el, esta non é a primeira vez que padece este tipo de feitos. Xa en anteriores ocasións apareceronlle varios cans envelenados ou mortos de varios disparos. Anteriormente a isto xa me mataron algún can, apareceron envenenados, acribillados a tiros, isto habrá que tomar algunha medida. Aínda que ten sospeitas, non pode asegurar con certeza quen puido cometer tales agresións, máxime cando se trata de exemplares extremadamente bondadosos. Teño, pero non pode ser quen foi, porque claro, eu non vendo, a mellor tamén é o que eu menos o penso, pero sí que vin ao individuo como ten pejado aos meus cans. Bueno, el non máis. Mira, é máis, lindando comigo teño unha finca, e na traballan, unha pode ser pola edad que ten o individuo, e outra que cando traballan, no sitio de pasaren o servicio que o teñen pola miña, veñen polo lado contrario, que é moito máis dificultoso quitar o produto de por aí. É todo porque cando entra aquí pega aos meus cans. Ladrar ladran, pero tamén ladra outra xente, e máis non se lle pega por ladrar. Despois de poñer o caso en coñecemento da protectora Moura, a súa intención é presentar denuncia na Garda Civil para que este tipo de sucesos non volvan a producirse. Ten que parar. Se non lle gustan os meus cans, home, e o problema cos seres humanos son perfectamente mansos de todo. Eles o que non queren é que se acerque un animal á miña finca, para iso os teño. A min dame un gasto ano, eu teño unha pensión baixísima de todo, xa non comerei, pero os meus cans están para velos. Están cas súas vacunas, cos seus microchips, están con todas da lei.